Pero era bien serio. E ali, ao redor da borralleira, ali, ao mellor había 20 homens sentados. O calor. O calor. Era no inverno, claro, no calor. Porque a xente estaba así nos pueblos, non é como agora. E que ao mellor había, cando nos éramos pequenos, habría 250 persoas. Habería. Si, hoxe. Pois hoxe quedaremos 80. Entre 80 e 90. Para a mitad. Sí, terceira parte. E a xente... Hai muchísimas casas. Cuarto non andaban, porque non andaban. Pedías un vitelinho, 3.000 pesetas, 3.500. Hasta que vendes os outro. Tiña, algo máis tiña 4 vacas. Eu acórdome. Aí, agora, hoxe xa non hai tienda ninguna do lado do lado. E antiguamente, tiña unha tía miña, tiña unha tienda ali, e eu acórdome aí, o tal da miña mãe. Nunha cestinha con 2 docenas de huevos, e ao mellor coa que las 2 docenas de huevos traía 1 kilo de azúcar e 4 de café. Xa te daban aqueles huevos para comprar o no café e o azúcar. Eu casi te daba para un puñal de algo, ¿no? Home, que chegaba. Nos ainda alumbramos con un candil de gas. Un candil. Non había luz. De gas. Ni agua. Sí. Claro. A agua hai que ver nos 68. Agua corriente. Nos 68. Sí. E a electricidade? Pois, tiña eu, tiña 11 anos, tiño 67, teria 57, pouco antes mesmo. Ou viña, si, devo ver a salud cá, a verdade. Si, si, veo, si. O sea que a 116, a 1016, quitalle 56, cuánto? Que te daría 56 cuando... Cando usted tiña 11 anos, di, máis ou menos. Ten agora 67. Naceu no... 49. Pois no 60, 61. Bueno, pois por aí vou a luz. E algo vou no 68, gracias a unha maestra. Que veo aquí a dar... Hasta que paraba en casa da tía... Da Cunch. Da tía Esperanza, ali abaixo. E o pai vía ter influencias en Zamora, sabe? Que de Puebla para acá foi o primeiro pobo que tuvo agua corriente. É de Berín. Entre Berín e Puebla creo que foi o norte. Porque aquel tío tirou e deu agua a Castro Mil. E xa fui eu a traballar a agua con 16 anos. Se acordo que nos daban 18 pesetas por hora. A traballar. A Castro Mil. Agua vendo o que entra arriba da serra, sabes? Agua non boa. Non é de sondeo, non por seu peso. E así sigue. E non xa, contaban dantes os nosos, antepasados xa, non xa foi ben, que non xa non pasamos panas. Xa foi outra vez. Xo pasaban esas de faltaxe a carne e eso, xa era anterior, sí. Foi xa unha guerra, que estaban a xerrar as cosechas, que non había pan xeado todo. E hoxe a dar o pan xa non tiñan para cocer. Xa non había pan para cocer. Basta que non había ni carretera, ni había nada. Aquí non entraba nada. Nada. Había que sacar. E ainda acordo sacar... Xa non pasamos, pero nosos antropultábamos. Ainda acordo sacar un home que se chamaba, que era guardia, o señor Otimio, nunha escaleira deitado a cada voz. Grave. Entre 4 homes, unha escala, botaron unha manta debaixo, deitaron unha manta e ir de aquí a casa a 4 km. Sacaron a carretera, xa había unha pistucha. Era un coche que ia ali, eu sei. Aquel home iba, mira como ia aquela personinha, me deitado nunha escala. Mal. É verdade. Muy mal. Pois xa non te había botado, non había nada. Que va? Todo era no lume da lareira. Aquí a... O que máis se consumía para a lume era a leña de torbo. De? De torbo. De urz. De urz. A raíz do urz. Sí, sí. Íbamos a un octubre, que era o mes de sempre, que é cando a terra estaba un poquinho blanda, que chovía, arrancálos con un xadón. O xadón era un... de ferro, un mango así moi gordo, de carvalho, e a forza. Porque estaba en terra, porque era a raíz da luz, que dixábamos torgo. Que xa un mundo de torgo, así de grande, 7 ou 8 kilos, ou 8, outro de menos, outro...
Esa es boa para o fumeiro. Sí, para o fumeiro. Ahí era para o calorcinho da casa do inverno. Non había calefacción e había nada. Só había aquel lume. Pois no inverno sí que había, por exemplo, na nosa casa da Atuz, onde vivíamos na paterna. Estaba o lume aquí, no medio, ya estaba a cuña así alrededor, por aquí había bancos alrededor, solo había unha entradinha e este banco xa se todo o de xente que iban ao fiadeiro. Chamábamos o fiadeiro. Chamábamos os vecinhos todos. Xuntaban os vecinhos así nunha casa. Todos os vecinhos ali. A falar. A noite, bien. Porque non había televisión. Porque era un medio. Sí. Un contaba un conto, outro contaba unha mentira. E así se pasaban as noites, sabe? Era moi alegre aquilo, eh? Había unha vida máis... Sí, máis unida. Máis familiar, máis alegre, máis... Con nada xa facías unha juerga, entende? Sí. Pues, falando de perspectivas, había aquí un home, xa morreu, que xa daba un mal da gota. A mí, moito máis me meteu un día no bolo. Eu estaba coas vacas. Agora, botábamo coas vacas, xa te dixe que non achara o prato. Sí. Unha vez, porque eu buscar a vaca non encontrei o prato. E a outra vez botaramos para o roncho, para... entre... riendo con Portugal e Misén, e esa foi riendo. Para outro pueblo, para outro... Ah, tens que ir para estar parado para as vacas, que vai o tipio. Pero mira, menino, tú se te... Se o tio fala... Tu non lle fagas caso. Que tu aí non lle pasa aí logo. Dava-lhe mal da bota, sabe? Seria un ataque de ple. Botaba os pulmón pola boca. Eu todo día con aquel homiño, eh? Darallo mal, darallo mal. Non lle dou, non sei que nada. E aquel dixo, era moi... Ai, vexaba un día polo petril abaixo, aí pola da pedra de baixo. Pensei que só había vagos nas parreiras. Pero tamo a sair nas escaleiras. Había xente sentada, e vamos, chamase yo os ramos de xuga. Sí. E sei que só había vacos nas parreiras, mas tamén os aires nas escaleiras. Ela va así, e tamén decía, ai, agora hai cabras, se non hai cilvas. Chegará a ver cilvas e non haber cabras. E así foi. E agora está con un barril de cilvas. Exacto, foi a cilva. Sabes o que é silva? Sí, sí. Se dá a cosa que se chama mora. As moras, sí. Eso comían as cabras, claro. Claro, entón había cabras, estaba o polo cheo de cabras. E non había silva, porque non comían as todas, non había nada. Non comían, e deixaban o comador. E dixo, agora hai cabras e non hai silvas. E chegará a ver silvas e a non haber cabras. E é verdade. Agora non hai cabras e agora por onde queda que vas, que abandonas unha finca, está xa. Xa son os silvarais. Todos iban, todos iban. E dixo ese home. Sí, señor. Pois? Mire, decidía vida as cousas, que curioso. Dixo tú hai 60 anos, eh? Sí, sí. Cuidado, estaba un pobo cheo de xente e non se vía unha silva nin, porque todo o mundo cultivaba o máximo, entendes? Claro. Pois facía tanta cousa. E as cabras tamén as comían. E as poucas que quedaban comían as cabras. Estas había os cachinhos todos, había que aproveitar todo, pero... Non había outra cousa. De fora non viña nada. Era unha vida, meu tío Galego, unha vida perdida. Como era, non? Unha vida perdida.